Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Credes que esta vez vai en serio Puigdemont coa súa ameaza a Sánchez? A ver, a situación cambia algo para Puigdemont no senso de que antes podía facer o que quixera, ahora ten un partido que se chama Alianza Catalana que nas enquisas está casi empatado con él. E cada día que pasa maior o desgaste, porque, primeiro, dentro do lado independentista ve unha farsa ver os partidos independentistas apoyando e ás veces presentando as leis do goberno de España. Para un independentista, esto que rayo, para que peleamos nós? O sea, para estar apoyando. Dous, o electorado de Junts, a diferencia do de Esquerra, é un electorado conservador, socialmente conservador. E que ve aos seus representantes apoiando a Podemos, o bloque da esquerda, o bloque de... Oye, esto que? En fin, para que traballamos ao mismo? E aparece unha forza nova, dalle todo espacio. É normal, porque está cedendo todo espacio. Entonces, supoño que os alcaldes, os concelleiros, de Llull digan, oye, hai que facer algo, que senón isto nos están comendo terreno, non noso terreno, porque donde avanza a Alianza Catalana, digamos, nas zonas da Cataluña interior. Entón estarán preocupados en que presionarán e claro, e ao final ou vas para un lado ou vas para outro, pero ao final tens que tomar unha decisión. O de censura instrumental tamén é outro tema interesante. Non hai moción de censura instrumental, eso é moi difícil de facer, non por un motivo. Unha moción de censura, vale, cambias de presidente, pero e supostamente disolvería o día seguinte para facer unha elección, pero eso non é así. O sea, que deixalle montar as eleccións os do PSOE, que están agora. Supoño que tendrás que montar un goberno, porque con a moción de censura, todos os ministros que hai, salvo que os cambios son... Eso son 15 días. Pero son 15 días, espera. Están en funcións. Están en funcións. Sí. O presidente do goberno novo, os cesa e nomea novos, o cual de 15 días, pero tendrás que nomear o xefe de correo, tendrás que nomear... No, teóricamente no, sei que teóricamente é así, teóricamente mañán chega e disolve, pero digo, vai deixar que organice as eleccións o goberno anterior, os cargos do goberno anterior, os subdelegados do goberno anteriores? Non o sei, moi interesante non sería. Se ti non nomeas un goberno novo, que te organiza as eleccións é o vello. O sea, os cuadros, os subdelegados do goberno... Pero son solo os delegados e os subdelegados vale, do goberno. Vale, pero tamén... Tens que nomear os ministros tamén. No, sí. Un día. Pero tens que nomealos. No mesmo boi que cesas a uns, nomeas a outros. Sí, pero, o sea, sí que teóricamente é así. Pero digo eu que non sería moi inteligente políticamente. Bueno, esa é outra historia. Entonces, por eso Pedro Sánchez montou a moción de censura e tardou uns meses en convocar eleccións. O presidente do goberno non se pode entrevistar fora de España con un fugado da justicia. Sería absolutamente vergonzoso. Concordo que sería gravísimo, pero non teño menor dúbida que se fa falta os votos vai. No, sí, claro. Sí, pero o problema non é tanto que el vaya, senón como reaccionen os cidadáns españoles ante algo que non se lle pode tolerar ao presidente do goberno. Diría que pola paz, pola concordia e pola reconciliación cos cataláns iría ali tan pancho, prometería ya hasta a independencia de Cataluña con compensación monetaria, depois non lle daría nada, como fai sempre. Non, sí que lle dá cousas, Non lle deu nada. Sí, hombre, sí. Unha das razóns desta cousa de Puigdemont que non lle deulle moitas promesas, pero non lle deu nada. Deulle amnistía, pero Puigdemont sigue fora. Prometeulle unha cousa que non podía dar. O sea, que importa... Doulles o indulto, doulles a amnistía, doulles un montón de cousas, hombre, por Dios. Pero indulto tamén lle darían outros, isto estou seguro, porque non queda moi ben unha ucronía. Non queda moi ben ningún sitio ter un presidente catalán preso. O sea, senón dalle un trato especial. Pode ser legal, e estou totalmente de acordo que é legal, pero non queda ben. Que de cara afuera dice que estes señores é como Turquía, que meten al... Mira o presidente francés. Que? Mira o presidente da República Francesa. E anda así, foi a primeira vez que pasou. Non veo eu que pasara gran cousa. Por desgracia, creo que non pasaría gran cousa. Venderíase así repito, prometeríalle cousa. Quero ver o que se cumpre. Prometeríalle un montón de cousas, ganaría 3 meses máis de negociación e iría tirando. Porque vai aguantando día a día, e vai tirando día a día. Pero se leva 7 anos, e os dous que quedan nos vai aguantar. A decisión está tomada, titula o xornal ABC. Guardiola disposta a convocar eleccións en Extremadura para saltar a pinza PSOE e Vox os seus orzamentos. Ambos partidos, PSOE e Vox, teñen presentado enmendas de totalidade ás contas regionais e os populares veñen advertindo que se persiste o bloqueo convocarán a urnas. E xa lle pon data a ese posible adianto electoral o xornal A Razón, 21 de decembro. Pareceme un erro político moi grande. O sea, ainda que disolvas, vas a ir eleccións, o resultado vai ser parecido. Vai ser parecido, vai lle facer falta a vos, como que gusto eu non, salvo que a señora Guardiola leva unha maioría absoluta, que parece... Entón, ainda vai estar peor, porque vai ter que negociar unha investidura, non os orzamentos, e entonces
vai ter que negociar como xa con bazas maiores. Sí, pero se está disposta a adiantar, porque terá... Sí, bueno, pero que porque terá queixas que lle dan a maioría. Pero claro, pero digo, pero podes estar xogando con Lume, porque ela está na situación de Sánchez, está en minoría, pero ela pode aguantar perfectamente 2 anos, nunha situación bastante cómoda, e non ten por que andar a xogar, porque además o que se vai visualizar é que se hai un pacto con Vox, é precisamente que hai un pacto con Vox, e que seguramente esta vez van a poñer caro. O sea, o Vox vai poñer, seguramente non que entrar no goberno, pero poñer unhas cosas moi difíciles de asumir, sea con as sendas verdes, sean con migración, sea o que sea, e iso se vai visualizar. E que é o que está esperando Sánchez, supoño. Eu digo, se Sánchez disolve, será despois de unhas eleccións castellanas, unhas eleccións así, que se vea que o PP ten que pactar con Vox e que Vox se pon caro a xogar. O Partido Popular pretendía, esta semana pasada, introducir un cambio nesa dirección ali en Extremadura, na súa legislación en Extremadura, pero opuxéronse Vox e PSOE, claro, que obrigarían a que, aínda que se celebren agora en decembro esas eleccións, no caso de que se convoquen, habería que volver a celebrar eleccións no ano 27, que sería cando toque. Eso fixera Madrid con Ayuso, fai uns anos, pero fixera para evitar que montaran unha moción de censura. Eso é, xusto. E pois tu volver aos 2 anos a Cando se montaron a moción en Murcia, que tamén coincide. Pero 2 anos tuvo que volver. Na portada del Mundo contan que a Fontaneira de Ferraz lle prometeu a Ábalos, todo está conectado, lle prometeu a Ábalos desmontar o caso de Ábalos Coldo Cerdán se Ábalos calaba, que se reuniu Leire con Ábalos para intentar un pacto, pero que o exministro non creu que Leire viñera de parte de Sánchez e rexeitou o ofrecemento. Pois que a señora Leire non é por ser ela, é porque é de confianza de alguén moi poderoso. Pues claro, e quen fala con ela sabe que está falando por boca de alguén moi poderoso, supoño. Entonces esa é a lógica. O problema é saber quen é ese alguén tan poderoso. Pero nun país que ten 50 millóns de habitantes, seguro que pode un partido que está no goberno topar a alguén máis, diríamos, máis presentable que a tal Leire. Pero que digo, supoño que ese tipo de oficios non vale calquera, ten que ser recentes que meta un pouco de medo, supoño, non? E que diga, mira, o faso que digo eu, xa verás ti o que te pasa, algo así, non? Porque senón o Coldo tamén xa é un tipo, que é un tipo grande, fuerte, que é unha cousa así que se mete un portero igual por eso poñían tamén, porque sabían que falaba por boca de, non era a cousa del. A presión judicial a que está sometida o Partido Socialista e o Goberno Socialista, ningún goberno en Europa resistiría isto. Ningún. É dicir, que un pode ir analizando nos últimos 50 anos os gobernos parlamentarios de Europa, os escándalos, desde o escándalo profumo hasta calqueira outro escándalo, e ninguén é capaz de resistir isto. É unha cousa insólita que ante todo isto a resposta do goberno seña dicir aquí non pasa nada, todo é mentira, todo é unha invención, todo é lawfare. É unha cousa absolutamente insólita, é unha cousa inconcebible, e que haxa, o cual é todavía máis inconcebible, millóns de persoas dispostos a comprar esa mercancía. Para mí é algo o que dis ti é correcto, tamén é un efeito inédito, porque os líderes que dimiten é porque os partidos os abandonan, os invitan a marchar, e aquí o partido respalda unanimemente o señor Sánchez, non? Eso non leva a outra derivada. Por que aquí fai eso o partido en outras partes non o fan? Pois por eso, é o que había que discutir. Porque é un partido de asalariados. Porque falamos de Thatcher, de Boris Johnson, foron os seus... O traspaso da P9 deu que falar estes días a enmenda presentada polo Partido Socialista. PP e Bloque onte reprochaban os socialistas que atranquen esa transferencia da titularidade da autoestrada a nosa comunidade, que se ten reclamado por unanimidade aquí dentro do Parlamento galego. Aquí o PSDG a apoiar ese traspaso completo, pero agora en Madrid os socialistas só aceptan a transferencia da xestión, non da titularidade. O que dicía eu, quanto costa rescatar isto, quen pon os cartos, porque isto decilo moi ben, que cha den, pero sin coste, supoño que está pedindo a Xunta, non que tiñes que indemnizar ao fondo. Non, que está pedindo que pague o goberno. Que pague o goberno dirá que non paga. Claro. Aí quen queda mal tamén é o Bloque, porque o Bloque, na negociación que fixo, cando foi a investidura, cando fixeron con moitas fotos, este era o tema estrela. Non era outro, era o tema estrela, é dicir, máis prometeu e volveu a reprometer, e xa lle prometera na legislatura anterior. Pero tú fíxate, o tema estrela dos nacionalistas cataláns é ter financiación propia. O tema estrela do Bloque que lle traspasen a unha autopista. Bueno, tamén, sí, pero por a forza que ten, pero negociou eso, pero xa a segunda vez que negociaba, é a segunda vez que yo negan, pero igual que os cataláns van lle negar tamén a financiación, Iso é tamén un aposto que riba desta mesa.